Poetas diversos, voces de aquí e de alá, cara a cara xuntas. Poetas diversos. Resacosas das letras galegas, agardadores da verdadeira primavera, seareiras de María Mariño que falecera un día como hoxe, ou fans dos políticos poetas como Ho Chi Minh ou José Martí, que naceron o primeiro e faleceu o segundo tal día como hoxe, hispanistas de corazón, indólogas afeccionadas, xornalistas con alma de poeta, profesores de linguas estranxeiras, lusófilas lectoras de Sá Carneiro, que nacera un 18 de maio, antigos socios de O Facho, biólogas letraferidas, mariñaos na Coruña, tigresas de Bengala, habituais deste ciclo, curiosos que pasabades por aquí por se volvía a chover, amigos e amigas. Benvidos, benvidas á penúltima sesión desta 16ª edición anual de Poetas Inversos, o ciclo de recitais galegos e internacionais que mes a mes dende o 2009 presenta na Coruña as mellores voces de dentro e de fora. Hoxe traemos dúas voces nordestinas, un poeta e unha poeta chegados dende os nordestes dos seus respectivos países, o nordeste galego e o este da India. Natalia e Subro son plumas concentradas nun delicado traballo coa linguaxe sen deixar de fornecelo de referencias e imaxinería. Nados ambos pois entre os finais da década dos 70 e os comezos da dos 80, aínda que as súas formacións non empezaron polas letras, a poesía prendeu neles e, como ten dito Alonso Ramos, non tivo camiño de saída. Os dous traballan para institucións depositarias de saberes, a Universidade de Santiago de Compostela e o Instituto Cervantes, pero fora deles, ou fora delas, cultivan unha bibliografía poética. Para comezar pola que naceu en 1983, Natalia Alonso Ramos abriu os ollos á vida na parroquia de Vilaronte, no concello de Foz, Mariña Central de Lugo. De alí trasladouse a Santiago de Compostela para licenciarse en xornalismo e doutorarse en comunicación audiovisual e publicidade. De feito, e a pesar de provir da provincia de Lugo, compre dicir que xa instalada na capital galega, onde hoxe reside, toda a carreira literaria de Natalia Alonso floreceu, medrou e se desenvolveu case especificamente na provincia da Coruña. Chamoume moito a atención isto na túa bibliografía. Por exemplo, publicou en editoriais coruñesas e santiaguesas, gañou premios en Ames, na Coruña, en Arteixo e en Bergondo. Pero concretemos máis, comentemos que acadou o premio que outorga a Asociación Cultural O Facho desta mesma cidade coa obra O síndrome de Hayworth en 2019, publicado, por certo, por outra editorial, coruñesa, Medulia. Tamén gañou a terceira edición do Filomena Dato co poemario Advertencias para un traxecto boreal. En 2023 saiu do prelo esta mesma obra, esta obra premiada co Filomena Dato nun selo tamén santiagués, coruñés como de Apiario. En narrativa, outras facetas que cultiva, obtivo en 2022 o segundo premio do certame de narracións breves Manuel Murguía, cunha peza que se publicará este ano dentro do volume de relatos A Garza Alucinada. Para alén diso, algúns dos seus poemas foron publicados en revistas como Xistral ou en obras colectivas como O libro das abellas, que viu a luz hai poucos meses, en 2024. Natalia Alonso traballa hoxe como redactora no Gabinete de Comunicación da Universidade de Santiago de Compostela e para Poetas Inversos vai ser un gusto poder esta tarde escoitala. Natalia Alonso.
Moi boa tarde. O insecto treme ao sentir a calor do foco. Suca o teito, unha sombra convulsa. Así se contraen as túas olleiras pola falta de magnesio e o tempo insomne. Semellas unha bolboreta nocturna que ascende cara á luz equivocada. A infancia era un estado sólido no que nada malo podía sucedernos. Medrar consiste en asumir a perda do frío, en aceptar que a casa acabará por derreterse. Gustaríache vivir no extremo setentrional de Islandia ou no cabo norte de Noruega. A cicatriz ártica da túa pel soña coa claridade eterna dun día polar. Non é translúcido este equinoccio, por iso invocas as folerpas. A pesar de que a luz produce suor e visión, propagala require do baleiro. Debes sucumbir a este traxecto boreal e elevarte a case 300.000 kilómetros por segundo. Todos os poemas inscríbelos naquel peirao do mar de Barents na súa textura exacta, fría, malia manterse libre de xeo por mor das correntes do Atlántico Norte. Carece de corpo o mar de Barents, igual que o poema. Columna e familia minguan na madurez. Existe a brancura polar que sostén o verso, pero ela non flota. Naciches nun paridoiro xélido, distante da aldea na que o clima impón a súa sintaxe. Puxéronche unha pulseira e un gorro, fixeron un nó coa túa propia pel. Alí puideches contemplar o primeiro verso, o émbolo dunha xiringa, un círculo menor dentro doutro círculo que semella máis útil e forte, pero que non funciona sen o impulso interno. Os teus beizos achegaron unha goma con forma de mama, tal e como fan os granxeiros cos xatos que saen dunha vaca morta. Deronche leite e lograron preservar a carne. Este é o xeito que teñen de nacer as poetas. Seres da intemperie, transformados en animais de achego. Escoitas o timbre de entrada. Intúes o seu animal de procedencia debe tratarse dunha besta salvaxe, pensas, a multitude obedece. É o teu primeiro día e a escuma das ondas cáeche polo queixo, contemplas a escola coa boca aberta, nena da man collida, arribou na túa dársena a tempestade. Ti que soa, aprendiches a ler, gozas da paisaxe na que outros ven por vez primeira o mar. Deixas que o sal che fira os beizos, próbalo ferro do teu sangue, que pouco reparamos no poder envolvente da saliva, na escuma das ondas que pode absorber un corpo e con el todas as súas vivencias. As letras de xiz reproducen o libro e cóllense da man, protéxense, igual que as nais protexen os fillos. O libro é unha boca que se abre feroz, pensas, pero é tamén un refuxio, é un lugar de afecto, tan só busca alimento, o libro, para as súas crías. A vitrina, afástate do boneco prohibido. El ficaba xusto a carón do tarro aínda con restos de mel no que o cura vertera auga bendita. Gabeabas polo cristal e ás veces conseguíalo. Os adultos queren saber se sobes ou se baixas, pero só ti coñeces o truco da escaleira de Penrose. O boneco perdeu a lingua, un ollo e unha mala caída fixo que se lle quebrasen os pés. Cando o abrazas, córtate. Os adultos din,
vas facerte dano. Ti aprendes, amar consiste en ofrecer a ferida. O xogo é o lugar no que perdemos a fame e descubrimos a ansia. Resoltas as fronteiras, procuras a fórmula do misterio. As parellas que non crean enigmas desaparecen ou viven só no papel baixo o sacramento do Estado. Igual que as nacións de conveniencia. As verdadeiras nacións calan. As nacións auténticas poden respirar no interior dun suco. Por iso aínda conservas o vestixio no peto daquela saia. O día que alguén meta a man dentro, atopará no seu interior un caramelo podre, restos de codia de pan e unha lingua rota de porcelana. Foime pola gorxa pequena, dicían os avós, ao sentir o aloumiño da asfixia. Lembra o que che sucedeu a ti coa uva número 12, aquel fin de ano, o día no que caíches dentro. Tipos móviles con forma de prisma habitaban a túa entraña, chumbo, antimonio e estaño, malia que as provisións de tinta eran aínda escasas. Había secura na túa entraña, sede no interior da gorxa pequena. Tiveche sorte. A uva impactou contra un número irracional con forma de dolmen. O fruto asustouse e regresou á boca. Aínda me estremezo ao pensar en todo o que unha nena pode traer consigo. Seis de xaneiro. Pasarías as horas expectante, agardando a súa aparición, para logo esquivarlles a mirada tan seria. A espera é un desafío, unha ponte levadiza da que se colgan os salvaxes, escoitas o casco na ferradura e a ferradura sobre a pel da noite. Perfecciona o vento a cursiva das árbores, ollan os lobos para os idiomas remotos, tantas estrelas e ao mesmo tempo un coiro tan auténtico. Nunca te conmoveu o que nace sobre a urda os hábitos das doncelas dentro da fortaleza. Preferías os pasos ameazando os teus dominios. Fora, as mulleres ofrécense, podes oílas a través da fiestra. A inocencia é só o papel do regalo. Se non o tiras no lixo, nunca servirás para nada. Enfermabas? E el preguntáballe o resto por ti. Volvías á clase? E nada usaba dicirche. Gardas unha margarida seca dentro de la regenta, regaloucha viva, unha mañá, ás portas do ximnasio. Non quixo que lle arrincases os pétalos, non quixo saber. Décadas máis tarde, saudades vos coa disciplina dos soldados. Estouran as bombas ao lonxe, as flores arden no camposanto. Ti cavilas, en seu mutismo anterior ao duelo e a banda sonora do armisticio. Pregúntaste se o único armisticio real é o que se aborta. Precisas saber se o disparo é a paz que deixa de ser virxe. Os ciclos mudan a pel. De xiros nútrese a olaría, moitas voltas son precisas para lucir no escaparate. A febre pulsa na xema dos dedos, esculpe, selecciona a peza predilecta. Hai que coñecer a orixe, o caos, para atopar a forma. Creamos o signo para domar a ferida. Buscamos proporción. Igual que cando collemos auga apresadas, queremos saciar a sede, pero acabamos chupando na man unha vez e máis outra. Camiñamos en círculo, non asumimos a intemperie. Eles, os homes, non dormen, vixíante.
Observan a túa vida sen eles. Fíxanse nos acenos que debuxas coas cellas, escoitan o rumor do bruxismo, intentan descifrar a fase REM. O teu corpo retórcese, avanza en dirección á superficie, boquexa igual que un náufrago, procura balizas que lle indiquen o camiño. Observas a distancia ata a praia, na que os homes agardan por ti. O vínculo é sempre distancia, pensas. Cando chegas á beiramar, das volta. Non te creas tan audaz por facer da vida adulta unha destreza. Pensa no mar, que non sempre devolve os seus cadáveres os máis avezados mariñeiros aboiando nalgún punto do gran sol, ríxidos cando o vento riza a textura das augas. Pensa na morte súbita e nas malformacións conxénitas. O estadio non sempre devolve con vida os seus deportistas de élite, asfixiados, cando a lingua obra con iniciativa propia. Sabes ben que o papel tamén pode cortar. Non volverás ser a mesma despois da usura. A marca das medras na parede sinala as fuxitivas. Ao principio, só querías amar. Procurabas rostros aos que amar, rostros. Poderían devorarte se quixesen, abrir a boca igual que Saturno abre a boca para devorar o seu fillo. Poderían esculpirte se quixesen, fundir o teu material na súa forxa. Poderían quedar co teu tempo, absorbelo, nutrirse de ti se quixesen, descubrir o páramo da lonxevidade. Como a praia antes da marea eras lisa, como os anciáns en memoria, mais agora coñeces o desfile das augas e sabes resistilo. O mar respeta as dunas, teme a súa natureza volátil, a ese mastro debes aferrarte. Portas vieiros onde o vento era, e non sabes dicir como, porque os rostros son agora praia, deslizándose dentro dun reloxo. Sabes que ningún conquistador descubriu o continente, coñeces o que a terra vive, o ser a única en posuir esa pericia. Existe un único obstáculo, o código. O que te distingue do animal é a teima por tecer vínculos a través do idioma. Buscas distancia co que sucede, unha forma que che permita tragalo. A palabra é un tipo de ponte, é vínculo e é distancia. Oponse ao instinto igual que o lume se opón á fraga. Só ti podes domar a fera, axustar a tensión do verso. Limpas a casa para despois decorala ao teu gusto. Buscas combinacións de cores nunca vistas. Todo semella baixo control e só ti coñece lo sucedido. A bostela non dura para sempre e a cicatriz é un rastro. O can persegue o recendo a través do monte, mais nunca chegará á orixe, non tal e como a concibimos. Sempre hai algo que non se recupera. Un burato, un pasadizo, unha gruta. Falta de carne en algún punto sospeitoso. Ese é o lugar no que enterrache o cofre, cos aparellos de tortura, dentro. Escoita como as tibias te reclaman, a mandíbula, o fémur. Escoita a pirotecnia do tarso e do metatarso, o rumor das vértebras. Un pozo negro que te habita dende a boca ata un lugar cerca do sexo. Coñezo ben este cuarto escuro con mobles rústicos. Aquí a roupa engánchase nas esquinas e o pó confúndese cos restos da madeira sen vernizar no armario. O coiro vístese de valor. O que logra escalar ata aquí recibe o forte recendo apechado da familia.
Todo o que escribo sobre ti, sinálame. Cando o boomerang non acada o seu obxectivo, regresa á posición inicial. É tan difícil rozarte, desafías a gramática, a muller sen oficio que retorce lo valeiro. Volves os poemas cada vez máis limpos. Ordénalos como se ordena o roupeiro dun morto, ficas só co imprescindible, deixas colgadoiros libres para o traxe do visitante. Encarnada, saes despois á rúa, presentímolo trebón pola paz que o precede e pola cor morna sobre a liña do horizonte. Mais nada somos quen de facer para detelo. Cae o teu imperio sobre os corpos, mollas para despois brindar hospedaxe. Os anciáns miran en fite a fondura da túa gavia. Baixo as camelias, ao pé do tendal no que poñemos ao clareo as sabas, hai un pozo seco cheo de bestas que algún día laiaron. O peso do tempo sepultou os osos con pétalos. Serás bella, sairás cada mañá a colgar a roupa e pronunciarás dentro de ti o nome completo de cada fera. Careces de valor para empuñar as armas, pero poucos como a ti saben o moito que custa morrer de morte natural. Prefírote erma. Elixo a túa superficie cóncava, a lama callada e atravesada por feridas, as escamas elixo. Volveste lúcida cando nos días de verán afirmas que a vida só refulxe no outono. As follas caídas trenzan a intriga que te conduce en dirección á neve. O resultado final chega cando o sol agroma próximo. Beleza exultante na mazá podre sobre a erva son os insectos, a maquillaxe da festa, apalpas a carne mol do froito, percibes o verme dentro do labirinto. Agardabas pola voz rouca do motor, a pechadura que amordaza o silencio, a certeza de que todos respiran lume doméstico. Os anos deberían borrar as angustias propias da nenez, pero ti ficaches agardando, igual que agardan as fotografías na caixa de galletas. Tamén elas procuran alguén que as coide, que as acepte, alguén que saiba admirar a súa desorde, as dobreces ou a perda de cor. Unha man que se atreva a darlles un marco, unha balda, alguén que queira recibir visitas. Como desprendernos do azul das veas? Como asumir que o regreso non existe? Como aceptar que o inventario pouco ten que ver co verbo inventar? Un único punto en común. O tacto incendia. Cando se arquiva na memoria ou cando é imaginado, o mesmo sucede co azul. A cor que non nos pertence ou co regreso, que só é corpo de ausencia. E xa para rematar, isto titúlase Noiva. Sabes do mal, rozoute e pasou de longo. Ave de cetraría que exhibe o seu poder vacuo na praza da igrexa e dos feirantes. Identificas a mirada do animal amansado e non a queres para ti. Desconfías do asubío e do guante de coiro no que aterra o bufo polar. Por un erro de cálculo, agardas. Por un trono que o desnorte, por unha luz que o cegue. Carece de beleza o animal domado. Carece de fulgor o plaxio. Da pluma que fixo niño no teu cabelo, desconfías. Da súa lixeireza. Do lene trazo branco no que arroupas. A melena mesta, prometida. Grazas.
Ben, pois da Mariña Luguesa imos dar agora un salto grande ata aterrar sobre a cidade india de Calcuta. Alí, en 1978, nacía un neno chamado Subhranshu Banerjee, que máis tarde adoptaría como pseudónimo literario o de Subhro Bandyopadhyay. Procedente, por tanto, do estado de Bengala, tal vez sexa interesante comentar que a súa lingua natal é tamén pois, a sétima máis falada do mundo, o bengalí, lingua oficial en Bangladesh e tamén na mencionada rexión da India. Conta con máis de 270 millóns de falantes, unha cousa así normaliña, e é pois, a segunda lingua máis falada na India despois do propio hindi. É, ademais, un idioma pois, cunha gloriosa tradición literaria e, de feito, nela se desenvolvía o que foi o primeiro Premio Nobel de Literatura non europeo da historia. Chamábase Rabindranath Tagore. Pero os primeiros estudos universitarios de Subhro foron os de bioloxía. Aínda que axiña a súa vocación polas letras se faría notar levando a publicar poemas en revistas bengalís de importancia, sendo aínda moi novo. Comprendeu entón que debía estudar filoloxía e a súa paixón pola poesía hispánica fixo que optara precisamente pola filoloxía española, non? Pola lingua e literatura española. Conseguindo un dominio pasmoso, Subhro acabou traballando como profesor no Instituto Cervantes de Nova Delhi, onde, dende hai xa moitos anos, pois iso, exerce pois, a docencia. Pero, bueno, o seu vasto coñecemento das literaturas hispánicas en xeral tamén o moven a colaborar no Departamento de Cultura, como non podía ser de outro xeito, a traducir e organizar varios eventos. Como poeta, compre dicir que recibiu a Bolsa Internacional Antonio Machado de Creación Poética no ano 2008 en Soria. Bueno, esta é unha bolsa que se concedía a persoas alófonas, autores vidos de outras esferas lingüísticas que se dedicasen a escribir, a facer creación literaria en lingua española. E tamén levou o premio, no seu país, o Premio Nacional de Escritores Mozos da Academia Nacional de Letras da India en 2013. Un premio de enorme importancia nun país tan vasto, nun subcontinente como da India. Participante en numerosos actos literarios, feiras do libro, festivais poéticos de sona en diversos países, poemas da súa autoría teñen sido traducidos a linguas tan diversas como, entre outras, pois o inglés, o hindi, o árabe, o alemán, o marathi ou o galego. Foi traducido, de feito, por alguén do talle de Pepe Cácamo, que pois temos a honra de ter hoxe, ademais, entre nós. Así, este poeta, fascinado por plumas como as de Valente, Gamoneda ou Chus Pato, é hoxe autor de 5 poemarios en idioma bengalí, pero a súa curiosidade e paixón polo español levouno a editar tamén traducións a esta lingua, tales como La ciudad de leopardo, que saliu en 2011, Poemas metálicos en 2014 e Sumar sal en 2018. O último deses libros, traducidos do bengalí cara ao castelán, El presente bajo luz agrietada, ven xusto de saír, acabadiño de saír do prelo de Ril Editores. A xeito dunha magnífica antoloxía persoal dos últimos 15 anos de poesía, os poemas de Subhro, traducidos de bengalí a castelán, como digo, acadaron ademais o luxo de contar coa edición literaria da propia Chus Pato e do brillante poeta cubano Víctor Rodríguez Núñez, ambos antigos participantes neste ciclo, así que o seu acabado final resultou impecable. Bueno, coa connivencia e co permiso de Subhro, xa que dende que acadou o Premio Nacional de Poesía non tivemos a ocasión de saudala dende este escenario, vamos a aproveitar a presencia da propia Chus Pato para dedicarlle este aplauso.
asumimos a reprimenda que, por suposto, levaremos a seguir nun par de horas. Despois de ter participado, continuo o meu pequeno relato da carreira de Subro Bando Padiai, despois de ter participado, decía, nalgúnha que outra manifestación literaria xa neste mesmo noso país, como, por certo, o Obradoiro Internacional de Traducción Poética na illa de San Simón en 2018, e contando xa unha boa manchea de amigos galegos e galegas, como creo que se pode facer notar, é unha sorte poder presentar esta tarde como poeta sobre este escenario a Subro Bando Padiai. Moitas grazas. Boas tardes. Chámome Subro. Saúdo vos co meu sincero agradecimento. Esta é a terceira vez que veño a Galicia. Pero non falo galego. Dáme vergoña non saber falar galego. A India é un país multilingüe. É o valor máis importante que levo comigo dende alí. Certo, algún día lerei os meus poemas en galego. Agardo que disfrutedes destes poemas na súa versión en castelán, que preparei ca vosa poeta Chuspato e outro poeta cubano de orixe galega, Víctor Rodríguez Núñez. Ademais, hoxe, 19 de maio, celebrase o Día da Lingua Bengalí en India. Nesta data, a policía de Assam matou a 11 bengalíes en Silchar que reclamaban o estatus de cooficial para o bengalí alí. Moitas grazas. Pues verdaderamente me da mucha vergüenza de no poder hablar gallego en esta, porque realmente lo siento aquí, un peso enorme. No, porque en la India, de donde vengo yo, realmente el plurilingüismo es lo que nos marca y es lo que nos da la identidad que tenemos. Tengo mucha suerte de poder contar con amigos de mi quinta, como Yolanda, o amigos como poetas importantes de la lengua gallega, como Pepe Cácamo, como Chuspato, que me abrieron una puerta hacia la poesía gallega, hacia el mundo gallego. Yo quiero empezar esta tarde leyendo un poema, primero en bengalí, y después voy a leer su versión en castellano. চোখ সম্পূর্ণ বন্ধ রেখে ভিতরে উন্মুক্ত হই, ছায়া প্রত্যঙ্গের আলোয় ভাঁজ হয়ে পড়ে থাকা পাথর, এই সব না গ্রীষ্ম সন্ধ্যের ঘরে আমাকে স্পর্শ করিস রোজ, পলি কোমলতা। চোখহীনতার জ্ঞানে পরস্পরের শরীর জড়িয়ে ওঠে ঘন সন্নিবদ্ধতায়, প্রতিদিন প্রস্তর লিখিত। Me abro hacia adentro con los ojos cerrados. Hay piedras fruncidas que se ven bajo la silueta de los cuerpos sombríos. En lo ebrio de estas tardes de entretiempo caluroso, palpas en mí la blandura del barro
en las orillas. Cada día 2 cuerpos densos trepan sobre peñas sin inscripciones, con la sabiduría de los ciegos. Otro poema breve en bengalí es de la misma serie que se llama Las inscripciones budistas y otros poemas ramanas. Desde aquel libro, de aquella estancia en Soria con la beca machadiana, llevé todavía llevo unos 16 años dialogando con la filosofía budista, la tercera filosofía materialista de India. Yo soy materialista, prácticamente ateo. Soy ateo no propagante, no propago mi ateísmo, pero soy ateo y entonces buscaba en mis raíces, en mi cultura, algo que no fuera espiritual en ese sentido, porque India tiene toda la fama de ser el país más espiritual del mundo, más creyente, etc. De esta manera me llegó la tercera, porque la primera, el jainismo, realmente no pude dialogar con esa filosofía porque, por alguna razón que a veces no nos llega la filosofía. La segunda filosofía atea, la segunda filosofía materialista de India, que las Charvakas, son filósofos que eran, eso lo llamamos los más materialistas de todo. Tampoco pude dialogar por alguna razón ajena, pero el budismo originario sí que me llegó. Sí que me llegó porque llegué a dialogar con los propios dichos de Buda. Para que hagamos una idea, que Buda fue anti-Vedas. Los Vedas, que son primeros textos filosóficos, más bien textos orales, que venía de la tradición oral de India, y Buda, como buen filósofo que quería estar en contra de los Vedas, dejó todo por escrito. Por mucha suerte yo hablo una lengua, bengalí, que es mi lengua materna, mi primera lengua. Esa lengua nace de una lengua que se llama Pali. Pues Buda escribió todos sus textos en Pali. En Pali yo pude leer, en mi grafía bengalí, pude leer esos textos en esas palabras originales. Primero leo en castellano, después leo ese mismo poema en bengalí. La lucha es contra la inmovilidad, pero no pienso en el aire que se quemó antes de tocarlo. Palpo con los dedos en la silla la existencia del color. La sensación es distinta, lo obvio, solo la forma, desde las neuronas hasta el pensamiento. Nada llega, nada niega el tacto. লড়াই সমস্ত না উজানের বিরুদ্ধে, অথচ হাত ছোঁয়ানোর আগে পুড়ে গেল যে বাতাস, তার হিসেব রাখব না। চেয়ারে আঙুল দিয়ে তুলে নেই অস্তিত্ব রং, চামড়ায় তো অনুভূতি আলাদা হবেই, শুধুই ধরন। স্নায়ব গ্রাহক থেকে দর্শন, কেউই স্পর্শকে তফাৎ করে না। Ahora ya paso directamente al castellano.
de la misma serie. Caminamos sobre un césped cubierto por cristales. ¿Por qué es obligatorio esconder la humedad de las tardes sin preguntas? Te marchaste muda y una serenidad ocupa tu lugar. De tu nombre solo resta la presencia. (23) Solo queda tu instante, el resto ya es vapor sobre el tiempo. Hay sequedad fuera del año. Nada importante, solo limpiábamos las algas de la jaula antigua antes de sacarla. No buscamos el sabor, sino la comida, con la rapidez de los pájaros, cuando ven la llegada del otro animal mayor. La gente camina con espejos grandes por la calle y tú saliste para escuchar. Esta parte del libro se llama Diseccionar al Padre. Aquí aparecerá un nombre, Alok Sarkar, que fue un poeta de los años 50. Aquí en este poema, en estos 4 poemas, hay versos suyos adaptados a mi manera. Diseccionar al Padre, número 2. Cada día veo a mi Padre alimentando a los peces, cortando la carne de mi sombra. El pescado nutrido con sombra alegra nuestro almuerzo. Así como Alok Sarkar no encontró alegría al acercarse al pájaro, así en nuestros platos palpita lo pálido de mi carne. Alok Sarkar y su tarde fácil es incomprensiblemente silencioso. El atardecer enseña su dentadura pálida como una escama. En él está el trozo de mis días. Yo vi noviembre aplastándose en la disección del Padre. En cada cena está mi carne. El amarillo de mi grasa es la luz del mediodía de noviembre. Número 4. Nos hemos cortado el falo, el uno al otro. Alok Sarkar escribió: la misericordia se transforma en un día. Con el cuchillo del onanismo corto la carne de mi coraje, se la sirvo al Padre en la cena. Esta parte se llama el presente, que da el título de este libro. El deseo corrompe la sintaxis, los libros dispersos y el cuerpo de verano en una habitación oscura como el ovillo y el gatito. Aún queda la cautela, un poco de miedo, igual que ese demorarse en creer que la poesía no tiene nada social.
Pero tenemos que aceptar que el misterio es conflictivo. Las palabras se retuercen. Muy lejos de cualquier sonido o su grito, en el presente, el meteoro y un aire convulso, entre el brillo, el espejo y la trenza de mercurio, llueve ceniza. ¿Tengo tiempo? De la misma serie presente. En el templo abandonado, cada peldaño está escondido bajo el arbusto de la sintaxis compleja. El presente tiene el color de la especie extinta de algún insecto. La luz es el surtidor de la geometría. Y ya, para terminar, voy a leer un poema dedicado a mi madre. Esta parte del libro se llama Hacia la ausencia. Hay dos poemas aquí, uno dedicado a mi padre, que murió en 2006, y otros dos trozos dedicados a mi madre, que murió en 2012. A mi madre. Era una ausencia nublada. En los callejones ciegos salió el sol tras llover 3 días seguidos. El color de la miel de Nim se difunde en el agua. Subiste a la terraza, el cubo y la ropa. El sol salió dentro del agua enjabonada, la plancha redonda y fría de tu cocina. Esos mediodías se volvían columnas, el juego de un niño que se mezcla con la seda de la lluvia. Las canicas bailan al son de las interferencias. La música de las películas llegaba entrecortada en lejanas ondas. Pero tu horno de gas se ponía azul. Mandaba un plato metálico al cerebro. ¿Se verá el sol embriagado en esa boca redonda de la vasija? La 1:30 de la tarde desaparece en el marrón del pescado frito y la croqueta de berenjena. Tu mano retira la ceniza de la cabeza del niño, sin temblar ni una sola vez. Gracias. Muchas gracias. Bueno, graciñas, Natalia, Donobat, Subro. Foi un gusto tervos aquí a vos dous. Grazas tamén a todas as partes que interviñeron na organización deste acto. O Concello da Coruña, o seu Servicio de Normalización Lingüística, o Centro Ágora, o técnico Óscar Domínguez e os responsables do streaming Leo e Alberto. Xa na coñecida alianza que temos en Poetas de Inversos coas librerías de proximidade, hoxe é Nobel que chega dende o barrio do Ensanche. Grazas, Ana, por achegarnos os títulos tanto de Natalia como de Subro, a quen o público teredes aínda uns minutos máis por se quixesedes pedirlles unha asinaturiña nos exemplares, un comentario, un parabén, unha aperta. E grazas sempre a vos
querido, estupendísimo público, respondendo sempre con curiosidade, respecto e agarimo que cada mes nos esforzamos por mostrarvos. Lembrade que a esta 16ª edición lle queda aínda unha sesión máis, a que xusto antes de irmos prender as cacharelas nos traian a miñense Lúa Mosquetera e o nixeriano David Odiase. Iso será, como digo, de hoxe en 4 semanas, é dicir, o luns 23 de xuño, pero antes diso despidámonos aínda de Subro e máis de Natalia con este agarimoso aplauso. Poetas din versos, voces de aquí e de alá, cara a cara.